Debido a súa orixe popular, as rumbas galegas son atribuídas frecuentemente a autores descoñecidos e se les denomina co nome do pobo ou a zona onde foron recollidas. Por exemplo, a rumba de Eo, a rumba de Mallou ou a rumba de Vergara son exemplos disto. A introdución da rumba en Galicia está estrictamente ligada á creación, durante a primeira metade do século XX, de agrupacións musicais chamadas charanas ou mulas, que logo foron introducindo outros instrumentos. A continuación, escoitaremos a rumba de Tomiño. Nas gaitas, Ismael, Miguel, Mario e Álvaro. Na percusión, Xiana, Cristian e Esther. A muñeira é unha danza e un xénero musical típicamente galego, como sen distínguense principalmente polo seu compás de 6 por 8, rápido e vivo. Existen algunhas variantes, como a carballesa, a antiga, pero a menos espallada. A súa orixe é discutida, pero comúnmente afírmase que foi nos muiños, onde se moía cereais, onde naceu este baile. A xota é un ritmo de 6 por 8, ou tamén transcrito en 3 por 4, sumamente espallado por toda a xeografía peninsular. En Galiza é, xunto coa muñeira, un dos ritmos máis bailados e cantados. As seguintes pezas son a muñeira de Freixido e a xota de Picalle. Participan todos os nosos músicos e serán acompañados por unha parella de baile formada por Natalia e Laura.
continuación, un par de gaiteiros, Esteban e Mario, e dous percusionistas, Cristian e Laura, interpretarán a Muiñeira do Areal e o Paso Dobre de San Roque. Como conclusión a esta segunda parte do concerto, todos os músicos executarán a Muiñeira de Campos.
E xa chegamos ao final deste concerto, lembrando dúas pezas que interpretamos na nosa anterior visita á Gaia. A orquesta Percordare e os alumnos do IES Plurilingua Caralaia interpretarán conxuntamente unha obra do repertorio portugués, Queda do Imperio, e unha do repertorio galego, Choto de Liga.
lembramos vos que a saída, quen queira colaborar co espectáculo de hoxe, pois se non fixo entrada, pois pode facer a súa aportación. Finalmente, queremos agradecer á Escola de Música de Perosiño de Vilanova de Gaia que aceptasen a nosa invitación para participar neste concerto, dando continuidade así a nosa colaboración e intercambio de experiencias musicais. Agradecemos tamén á Banda de Música Belas Artes de Cangas, a Luis Carballo, por ceder os instrumentos máis voluminosos, o Auditorio de Cangas por prestar as instalacións e os respectivos concellos de Moaña e Cangas que facilitaron o desenvolvemento deste centro. E agora, o director do IES Plurilingüe a Paralalla quere adicar unhas palabras. Boas tardes a todos. O primeiro pido outro forte aplauso para todos eles polo traballo que fixeron. A verdade é que o dicíamos esta mañá cando recibimos, para nós é un motivo de enorme satisfacción contar con estas colaboracións nun mundo onde, como dicía, a ciencia parece que se está impoñendo en todo e a tecnoloxía, sen dúbida, son moi válidas, nos axudan a coñecer o mundo, nos axudan a, de alguna forma, vivir dunha maneira mellor, pero evidentemente os encontros culturais forman parte das nosas vidas, a cultura é onde nos desenvolvemos, onde temos as nosas raíces, a nosa identidade, e evidentemente este tipo de actos, eso digo, sobre todo colaboracións, fan, digamos, que o alumnado medre, digamos, e crezca como persoas, como cidadáns, evidentemente aquí temos a mostra de todo iso, non? Por lo tanto, unha enorme satisfacción temos no IES Plurilingüe a Paralalla por contar con este tipo de proxectos. Non me quero esquecer de todo o profesorado implicado neste proxecto, tanto os profesores da Escola de Música de Perosiños como os profesores Miguel Rivero, Mónica Vejena, profesoras de música, que co seu esforzo fixeron posible todo isto. Nós simplemente somos uns representantes do centro e falamos en nome de todos, pero evidentemente a carga de traballo e o seu esforzo é o que fai posible estes actos. E pido para todos eles un forte aplauso. Presentadores. Un pequeno agasallo coa escola, pedimos a Joao que se acerque, estar instituto e pido a Estrela tamén, que tamén forma parte da dirección, que suba un momento, porque queremos entregarlle aos profesores que acompañaron o grupo da Escola Musical de Perosiños, os que vamos a facer entrega tamén dun pequeno detalle para agradecerles todo o traballo que fixeron. A verdade é que foi un día moi bonito, esperamos repetir e que a colaboración continúe. Pedimos aos profesores da Escola de Música que se acerquen para entregarles, se poden, non sei se están en boa disposición. Sandra, María,
Sara, que fale en nome da Escola de Música de Peresindos. Vou falar espanhol, porque eu não sei falar espanhol. Espero que entendam o português. Queria só agradecer, em nome da Escola de Música, o apoio, o acolhimento com que nos receberam. Espero que tenham desfrutado deste momento. Um bem-aja a todos e muito obrigada a todos, professores, alunos, Escola de Música, funcionários e a direção aqui da escola, professor Miguel, que conheço pessoalmente, as restantes professoras, a todos. Espero não me esquecer de ninguém. Uma boa tarde a todos. Bueno, moito obrigado a todos por presenciar e compartir esta xornada musical e que teñan todos unha boa tarde.